Rochas contra o mare, todo por t'amare, como santa liberdade. Espido nun cantil a fin de mes, a conta en negativo, mareas de estrés. Diazepam e Cuba litro como ves. O médico confunde o mar con o Everest. A barca a destrozo, luz dun equinoccio. Minten como Pinocchio, facendo soliloquio. Vou de Vigo a Tokio, a nado pouco a pouco. O sal erosionando todo. En augas internacionais cero puro faxes. Son as rochas vida, firme na marxe. Naufragando sen equipaxe. Non há suficiente tela por facerme un traxe. Son os ondas, ondas, a beira do mare. Ola teso, espuma branca, a costa dureza, illas atlánticas creando tempestades. Moedas de plata que roubei, exixín mil anos de perdón. Somos como rochas a bater contra o mare, pois a condenada súa lei non ten sentido pra nós. Somos como rochas a bater contra o mare. Stop, non queiras foder con nós. O tsunami vai collerte perto, fillas do sol. Ese soa fuck, po, po. A lúa garda o segredo, piratas con ron. Abordaxe a estribor, meto en popa toda vela e con decisión. As ardoras teñen voz, nebulosa sobre a area. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Todos os días surcamos o mar, óense berros que cren o fogar. Xa non hai máis que cantar, xa non hai máis que cantar. Moedas de plata que roubei, exixín mil anos de perdón. Somos como rochas a bater contra o mare, pois a condenada súa lei non ten sentido pra nós. Somos como rochas a bater contra o mare. Nada foi igual, fomos rochas contra o mare, todo por t'amare, como santa liberdade. Neste camiño facemos o noso mare. De varanda o mare e as estrelas como abrigo para irmos de bajare cara abrigo. Stop, non queiras foder con nós. O tsunami vai collerte perto, fillas do sol. Ese soa fuck, po, po. Ese soa fuck, po, po. Que, stop, non queiras foder con nós. O tsunami vai collerte perto, fillas do sol. Ese soa fuck, po, po. Ese soa fuck, po, po. Que, stop. Miña nena, collida da man contra vento e marea. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Collida da man contra vento e marea. En estos días nos hemos dado cuenta de lo que es echar algo de menos. Por ejemplo, la Champions. El animar a tu equipo hasta quedarte sin voz. El que te llame un amigo para ver el partido. ¡Lo dejamos todo! ¡Lo dejamos! Y dejarlo todo. Porque hubo días que parecía que no iba a volver. Pero ya está aquí. Y eso nos hace un poco más felices. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos quilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas a todos e moi benvidas un ano máis, unha temporada máis, e aquí estamos dando o callo. Milito, como estamos? Véxote mellor. Vesme mellor, non sei. Será que son como o viño, que canto o máis tempo pasa, mellor vou. Eu tamén vos vexo moi ben, incluso máis moreniños. Traballáchendes pouco no verao, polo que vexo, eh? Bueno. Nada, eso. Pois nada, temos tamén, como non, o noso gran amigo Gonco. Como estamos? Como foi ese verán? Que pasa, chavales? Sí, maravilloso verano que va tocando a su fin, pero bueno, también el hecho de que se acabe el verano implica que vuelve lo que más nos gusta, vuelve el fútbol. Entonces, nada, pues un añito aquí, un añito más aquí con mejor interfaz, mismas intenciones y nada, seguiremos desinformando en la medida de lo posible. Eso iba a dicir, mismas intenciones y peores desinformaciones, sí señor. Pois nada, pouco que contar, aquí estamos un ano máis, Gonco, Milito, Darío, e aínda temos o mercado de fichajes nós tamén hasta o 31 de agosto, que é cando pecha, así que nada, algunhas caras vellas conocidas seguro que nos van a seguir acompañando, pero aquí estamos, non, los tres para arrancar este primeiro programa que creo que temos bastante do que falar. Eso sí, o primeiro, recordar, como xa anunciamos cun grandísimo spot nas redes, que cambiamos horario e cambiamos día da semana, estaremos en luns, co grandísimo e vello horario Champions que tanto nos gustaba, 20:45, e aí estaremos como cada luns na cantina para contar e desinformar todo o que sexa posible. Así que nada, Milito, se queres arrancar cun digamos, estado actual da plantilla ou como foi a pretemporada, como foi o mercado de fichajes. Lembramos que a día 19 todavía sigue aberto hasta o 31 ás 12 da noite. E nada, non sei se queredes empezar falando un pouco eso, as baixas que tuvo o equipo, as altas, como está ahora o estado actual da plantilla. Casi mellor antes de empezar a falar da pretemporada, non? Sí, non sei si incluso o 31 ou o día 1, non me acordo o ano pasado se pechara incluso o día 1, ahora de memoria non me lembro, non sei se solo pa o fútbol profesional ou tamén era pa primeira ref, ahora teño o recordo un pouco. Había dudas, se non recordo o ano pasado que había dudas aí, non? Sí, había certas dúbidas, e non sei ao final, bueno, enterarémonos e seguramente pa semana despexamos as dudas ou se alguén o sabe que o poña por aí polos comentarios. Bueno, podemos ir un pouco de preámbulo, falar das altas e das baixas antes de falar do estado da plantilla, ou se queres comezamos co estado da plantilla, eso xa No, o que ti podemos falar mandes, Darío. Nah, podemos falar un pouco do que foron as altas e as baixas. Sí. E despois facemos un resumo de como está a plantilla actual. Sí, pois aí tedes, non? Xa en pantalla un pouco o que son de momento ata agora as incorporacións. Empezamos polas baixas, non? Os que deixaron o clube. En primer lugar, Pablo Brea, non? Que voltou ao Deportivo tras esa cesión, que rescindiu no Deportivo e, bueno, ahora buscou destino. se non me equivoco, no San Sebastián de los Reyes, Álvaro Ramón e Germán, os dous con destino a Ponferrada, con Javi Rey, logo Lucas Sena, volvía tamén da cesión de Germán. E logo, bueno, pois Marino, tamén outra cesión que tiñamos o ano pasado, un xogador moi importante nesa segunda volta, tamén volveu ao seu equipo de orixe, que foi o Algeciras, Romay, fichando polo Arousa, Carlos González, que colleu destino ao Barbadás, Cristian Santos, que, bueno, non se oficializou baixa dende Club Deportivo Arenteiro, pero, bueno, entendemos que non é xogador de Club Deportivo Arenteiro despois do 30 de xuño. Que sepamos. E aparte está libre, aparece como axente libre, aínda pode volver, eh? Estamos buscando un 9, quen sabe, non? Que poida volver o bo de Santos. Pibe con destino a Cultural Leonesa, Iván Ramos con destino a Melilla, Luis Chacón con destino ao Deportivo, aínda que se fala que pode salir cedido, xa nos pode o mellor contar máis Gonzalo que o Darío, que siguen máis un pouco a actualidade do Deportivo. E para rematar, Marín, que se foi destino a Algeciras con o noso ex adestrador Fran Justo. Ese é o parte de baixas, que non foi curto. En canto ás altas, pois fichamos o porteiro Darío Ramos, procedente do Osasuna Promesas, Tommy Berardochi, xa en propiedade, que non o puxemos en baixas, pero bueno, foi baixa para ser alta ahora en propiedade. Iván Muñoz, que provén da canteira do Valencia, do filial do Valencia. Joao Díaz, que a pasada campaña xogaba no Rayo Majadahonda Mangel, xogador que era do Oviedo, tamén estuvo cedido no noso grupo ano pasado en primeira red na Ponferradina, aínda que xogou moi pouco porque tivo un problema de lesión aí no xeonllo, se mal non recordo. Un dos fichajes pa min top de feitos hasta agora, Martín Solar, mediocentro con moito carácter ofensivo que chega dende a cultura leonesa. Pascu, xogador procedente do fútbol holandés, que chegou a xogar en primeira división holandesa. É pa min un xogador descoñecido, pero fálanme moi ben dele, que é un xogador moi polivalente. Subimos un vídeo na súa chegada que el mismo se definía como un xogador que podía xogar en tres, catro posicións distintas e pode ser un xogador moi interesante. Outro dos fichajes que para min son top do ano, que é a cesión de Diego Gómez, que eu agardo que sexa un xogador clave no Temos a Nacho Ramón, dianteiro procedente do Atlético Sanluqueño, creo que marcou 5 goles o ano pasado, un xogador que está en crecemento e que pode dar moi bo rendemento aquí nun contexto arenteiro. E por último, poñémolo entre comillas, ou máis ben cun asterisco, porque aínda non se fixo oficial, pero todo parece indicar que non vai ser o outro dos dianteiros ou xogadores de ataque de Club Deportivo Arenteiro, que quizáis nos próximos días seguramente se faga oficial a súa contratación. O mellor durante este programa se pode facer oficial. E bueno, eso sería un pouquiño o tema de altas e baixas, Darío. Sí, pois tras este espectacular resumen, ao final a verdad que este ano foi movido o mercado, sobre todo en baixas, como era de esperar, sí. Iban a salir moitísimos xogadores e así foi, no? Ben é certo que tamén tuvemos que tamén tuvemos altas e así quedaría entonces o noso 11 ou posible 11, tanto titular como sí, despois alturas. Os suplentes, a día 19:08 ás 21:01. Sí, preséntanos aí un pouco, Gonzalo, ese line-up e coméntanos aí un pouquiño o que pensas del. Sí, bueno, a ver, al final somos esclavos, ¿no?, del tipo de club que somos, ¿no? El tema de que el mercado se cierre 3 jornadas, ¿no? Creo que vamos a tener 3 jornadas con el mercado abierto, pues bueno, no vamos a descubrir la pólvora a 19 de agosto de 2024 de que perjudica a los equipos pequeños, ¿no? Porque al final hay muchos jugadores que están apurando sus opciones, viendo a ver si puede salir antes. Pero que bueno, yo creo que el once que planteamos aquí es un once, bueno, de ciertas, bueno, de ciertas, no, de garantías para competir, ¿no? Luego veremos a qué nivel y con qué capacidad, pero yo creo que para competir nos daría. En portería, como decíamos, Darío Ramos, por lo que podemos saber, otra cuestión que creo que tampoco ha sido comunicada por el club en este sentido, pero por lo que podemos saber, tiene un pequeño problema en la rodilla, no de tipo articular, sino creo que es una cuestión venosa o algo así. No, tampoco me quiero meter en temas médicos de los que no sé, pero que, bueno, que va a ser baja estas primeras semanas a priori. Entonces, todo parece indicar que va a ser Diego, ¿no?, el portero titular, que no contábamos con él hasta Navidades, pero el otro día ya disputó minutos en pretemporada, entonces asumimos que será Diego el portero de partida. Non sei como lo veis vosotros dos. Sí, totalmente. Eu penso que vai xogar Diego o domingo en Tarazona. Tería que ocurrir unha cousa moi anormal para que non sexa o porteiro o domingo de partida. Sí, estou de acordo. La verdad que, o sea, una alegría, ¿no? Pues, ¿Cómo? Decía, perdón, Darío, que al final que una alegría el hecho de que, bueno, de que un jugador, un capitán con el que no contábamos hasta Navidades, 15 días arriba, 15 días abajo, pues oye, que esté para el principio de la temporada, asumo que es una alegría. Esperemos que esto no suponga un riesgo, ¿no?, en forma de una posible recaída o lo que fuere, y que podamos contar con Diego sano para toda la temporada, que es un portero de todas las garantías en esta categoría, como así ha demostrado el año pasado. En el lateral derecho, ahora mismo solamente contamos con Jordan. Volvemos a lo mismo, ¿no? Totales garantías, ¿no? Un jugador que lo hizo mejor en primera ref que en segunda ref, veterano, que todos conocemos y no tenemos dudas. Hay 6 jugadores y yo entiendo que no se va a fichar más para esa posición, salvo que, yo no sé cómo lo veis vosotros, que Curro no esté al nivel físico esperado para competir. Yo asumo, o Adrián Cruz, pero bueno, yo entiendo que ambos deberían estar recuperados, ¿no? Al 100%, no sé si sabéis algo a este respecto. Sí, eu que eu sepa, os dous están en condicións pa xogar, é dicir, tanto un como outro, Claro. non teñen non teñen ningún tipo de problema a día de hoxe, que eu sepa. Non podía ser de outra maneira un inicio de tempada dos que non nos gusta, con unha boa caída de internet, non? Pois nada. Sashimi, sashimi. Sashimi. Xa pensaba a xente que acabara. No, nós polo menos hasta as 2 ou 3 da mañá estaremos aquí falando do que temos que falar, do Arenteiro. Así que nada, xa... Bueno, estábamos falando do... Sí, perdón que che interrompa. No, continúa, estábamos falando, continúa. No, estaba aí falando Darío, digo Darío Gonzalo, do tema mediocentros, non? Sigue aí co tema. Sí, eso. Estábamos, no, comentando que esa parcela, ¿no?, ese medio campo parece la zona ya mejor cubierta y que, bueno, salvo sorpresas, oportunidades de mercado, ¿no?, como siempre dicen los directores deportivos, asumimos que estará cerrada esa posición. Después en las bandas, también eso, dos fichajes, parece que mucho talento, pero de momento pocos efectivos, ¿no? Tenemos por una banda a Diego Gómez y por la otra banda a David Ferreiro. Ahí parece que, bueno, que va a ser uno de los puntos fuertes del equipo este año. Marquitos, yo no sé dónde lo ve Jardiel, si lo ve por banda izquierda o si lo ve en la media punta, si es que llegamos a jugar de media punta, si es que llegamos a jugar con media punta en algún momento. Y después la delantera, ¿no? Hablábamos de que el único jugador en propiedad a día de hoy es Nacho Ramón. Enol, por lo que todo lo que nos cuentan es que ha hecho una gran pretemporada y que se ha ganado el derecho a y que faltaría un tercer delantero que, bueno, yo no sé cómo lo veis vosotros en este sentido, pero que yo asumo que tiene que venir a ser titular, ¿no? Bueno, eu penso que a día de hoxe, home, a non ser que traigas un dianteiro moi contrastado e moi, vou dicir, como foi o ano pasado o caso de Miku, pois sí que debería de ser titular, pero non sei ata que punto teremos o alcance ou a chegada dun dianteiro do nivel que tiña o ano pasado Miku. Non sei se será factible, ao mellor pois o Bigotes sorpréndenos a última hora cunha grandísima incorporación. De non ser así, penso que será un perfil distinto aos que xa temos en plantel e que penso que o campo dictará sentencia. Entonces, bueno, dime, Darío. Milito, queríache facer unha pregunta. Visto un pouco a estrategia que se seguiu o ano pasado dun dianteiro con experiencia, dianteiro máis de área, como podía ser Miku. Bueno, Miku baixaba bastante a recibir, pero un dianteiro que se suele denominar dianteiro tanque, veterano como pudo ser Miku ou despois Cristian Santos. Tú, agora mesmo, co plantel que temos para este ano, gustaríache máis ver un perfil similar a Cristian Santos ou a Miku, ou un perfil totalmente distinto de un xogador máis veloz, xoven, que non sexa un dianteiro tanque, que non sei. Personalmente. É que, vamos a ver, eu opinando, vou opinar un pouco desde, entre comillas, contando do que temos agora como Nacho Ramón, claro, que sabemos que é un xogador con bastante envergadura. Claro, vamos a ver, eu dos dous dianteiros que temos coñezo un pouco máis a Enol, porque, bueno, xa coincidimos con el en segunda ref, bueno, é un dianteiro que realmente ves os seus números e non é un dianteiro que che vai a prometer, ou a non ser que este ano explote definitivamente, pero que penso que non che vai prometer 10 ou 15 goles, porque ademais é un dianteiro bastante versátil, que ao mellor en moitos momentos actuará na banda, quizáis, porque penso que é o mellor a banda dereita, bueno, aínda que Pascu tamén pode xogar aí, penso que vai ser a parte, entre comillas, máis coxa e máis afianzada polos titulares. Entonces, a partir de aí está tamén Nacho Ramón. Nacho Ramón é un dianteiro moi alto, moi corpulento, aínda que ten tamén moita potencia e ten certa punta de velocidade. Entonces, eu, para min o fichaxe ideal sería un xogador que fora un perfil un pouco parecido a Miku, non? Un xogador que poida xogar, vir a recibir de espaldas, que teña gol, evidentemente, me parece moi importante, pero non sei, xa che digo, non sei ata que punto é que vas ao mercado de axentes libres e non hai moita cousa, quer decir, un pouco do coñecido, non? Se te pos a repasar un pouco os dianteiros que hai, e penso que os que hai, tipo, pois, por exemplo, Quique González, que está sonando pa varios equipos de primeira ref, penso que son xogadores que están fora do alcance de Club Deportivo Arenteiro, económicamente. Claro. Entonces, bueno, veremos a ver que pasa, pero polo que sei, Penso que antes do partido do Tarazona quizáis teñamos o novo dianteiro. A partir de aí, o que veña, pois hai que ir a morte con el e eu penso que non podemos dubidar de. 70-75% das veces, pois penso que o acertado e se está agardando hasta a última hora por esto e que algo ten entre mans interesante que el cree que pode dar o perfil para Club Deportivo Arenteiro. Bueno, sí, bueno, estamos de acuerdo, ¿no? Que evidentemente toca esperar por lo que hablábamos antes, ¿no? No sé si ya se había cortado o no, pero que es evidente que somos un club que las oportunidades de mercado hay que apurarlas hasta el final, ¿no? Es difícil firmar un jugador un mes y pico antes, porque al final, bueno, pues tanto por posibilidades económicas, estructura, etcétera, etcétera, pues al final somos un club pequeñito dentro de garantías en la categoría y un delantero que pueda aportar a priori, ¿no? Porque al final esto es lo que hablamos, ¿no? ¿Quién contaba con los 10 goles de Manín el año pasado? Nadie, ¿no? Pero claro que, bueno, yo sí que intentaría, pues no sé, gastarme el dinero en ese delantero, porque al final el medio campo, pues bueno, si las lesiones respetan, parece que tenemos un muy buen medio campo. Las bandas me parecen un pepino, y ya no digo un pepino a nivel Club Deportivo Arenteiro, digo un pepino a nivel categoría. O sea, totalmente. O sea, de Ferreiro, no sé, no lo vamos a descubrir ahora, ¿no? Y Diego Gómez es un tío que viene de romperla en el Fabril, aún habiéndose perdido la mitad del año, y es un tío que decide él salir de un contexto como es el Depor, el Fabril, diciendo claramente, no, yo quiero salir para romperla, viene con un hambre brutal, solo quiso venir a Club Deportivo Arenteiro, ¿no? Recordemos que es un chaval que, bueno, que tiene nexo con el club desde niño, ¿no? Por su familia, que es de aquí de Amoeiro. Y bueno, las bandas me parecen un absoluto pepino. Entonces, lo dicho, o sea, hace falta un delantero que garantizar, nadie te va a garantizar nada, ¿no? Porque al final esto es fútbol y comprar gol es lo más caro y evidentemente los delanteros top de la categoría están muy lejos de nuestras posibilidades, pero yo soy de los que creo que, bueno, que deberíamos ir a por algo que mínimo venga en progresión ascendente. O sea, no sé cómo lo veis vosotros, pero es que yo igual prefiero un tío que marcara 20 goles o 18 goles el año pasado en tercera red, que un tipo que venga de hacer 3 goles en primera ref. Entendiendo que las categorías están para algo, pero yo quiero a alguien para esa posición, ¿no? Con hambre, que venga con ganas de comerse el mundo, ¿no? Un poquito el perfil Diego en ese sentido. Uh -huh. Pois sí, non sei se queredes valorar un pouquiño máis o tema do plantel antes de falar un pouco do que foi a pretemporada, que podemos... Eu a verdade é que só vin un partido realmente, porque, bueno, por certos temas non puiden ver máis. Pero bueno, eu penso que... Ciertos temas que la mitad de la pretemporada fue a puerta vacía tamén. Bueno, sí, tamén. Bueno, a mitade non, só xogamos na casa, só xogamos unha quere poñer nombre ás cousas, sí, pero... Bueno, non creo que... A ver, sí, un partido do Bergantiños o día do Fabril podíase ver o parecer dende fora do campo, bueno, eses son outros debates. Eu xa, por acabar o tema do análise do plantel, penso que, bueno, está claro, despois da entrevista que lle fixen outro día a Raúl Jardiel, que subimos no Instagram, que os fichaxes van ser 4, vai ser un lateral esquerdo, vai ser un central, vai ser outro centrocampista, un medio centro e un dianteiro. A partir de aí podemos estar máis ou menos de acordo se fai falta fichar un medio centro máis. Concordo moito con Gonzalo no tema dos extremos, penso que son tops pa categoría, e penso que se vai non demostrar no campo, e penso que hai que falar dun nombre propio que é o de Marquitos, que eu teño moita esperanza de que faga un moi bo ano. Non empezou ao mismo ritmo que todos, que empezou un poquiño máis tarde por problemas que tivo, e bueno, eu agardo que dé un pasiño máis adiante despois de toda esta desbandada de xente que houbo en Club Deportivo Arenteiro, que dé un pasiño máis e que vexamos a mellor versión de Maggi que temos visto en ocasións, pero nunha forma máis continuada que o ano pasado antes da lesión de Lugo parecía que podía conquerir, perdón. E nada máis, eu por min, se queredes pasamos xa aos partidos de maneira moi por riba, non sei se queredes comentar algún de vós algo máis. No, eu, porque non comentei nada, falar un pouco máis que dicir do voso, sí que me parece que o medio campo témolo bastante completo, como ben dicides vós, se nos respetan as lesións, e despois sí que espera aí nese dianteiro a ver que sorpresa nos cae, a ver que sorpresa nos cae, non sei se pronto ou tarde, pero penso que aí vai caer unha sorpresiña. E despois, nada, Diego sí que me parece un xogadorazo que se o respetan as lesións, creo que se vai salir nesta primeira ref. Polo que dicía Gonco, no? É un chaval que confía moito nese mismo e sabe que do seu talento, e a xente que o seguiu hasta ahora no Fabril e na súa trayectoria, saben que é un xogador que promete a largo plazo ser un grandísimo xogador, un grandísimo extremo, e que mismo outro día no partido de Pontevedra, ao pouco tempo que estuvo sobre o campo notábase que estaba xogando a unha marcha máis, que lle estaba metendo un ritmo totalmente distinto ao encontro, e creo que era algo que o Arenteiro, por exemplo, o ano pasado, pode ser que non tuvera un xogador deste estilo. E así que nada, David Ferreiro pouco que contar, e que sí que é certo que a ver que si Marquitos sí que dá un paso adiante e se fai con esa, digamos, non chamarlle veteranía, pero sí con ese mando, non, digamos, esa batuta do equipo. E pouco máis. Bueno, comentar rapidamente que falamos dos xogadores, solo comentar así por riba o plantel técnico, non? Sí, tamén é certo. Como xa sabedes todos, primeiro adestrador, Raúl Jardiel, de segundo adestrador ven con el Pablo Roldán, analista, Juan, despois entrenador de porteiros o gran Lechu, que é un crack, xa tivemos o placer de coñecelo. Coñecíchelo, Milito. Coñezo, e mándolle un saludo dende aquí, se nos En está los bares, vendo, en los bares. Que non dubido delo. E logo sigue de delegado, Chechu, o noso enorme calvísimo, por así decilo. De fisioterapeutas, pois siguen Javi, o noso gran amigo, o irmão deste señor, Fausto. Bueno, non me quero esquecer tampouco do preparador físico que continúa Nico López. Bueno, un pouco por nomear tamén o corpo técnico que é de lei, claro, evidentemente. Unha pregunta, poderías nomear tamén a actual xunta directiva que foi escollida? Non, pero de eso seguramente que falaremos na sección que máis nos gusta a todos. E nada, bueno, eu simplemente por resumir un pouco a pretemporada, xa digo, solo vin o partido do Pontevedra, o que me chega, bueno, é un pouco que se escoita, preguntas, non? Parece que evidentemente arrancou a pretemporada con ese empate en Portonovo contra Compostela, bueno, perdendo despois na quenda do penalti, iso ser un trofeo. Sei que o equipo fai un bo partido, ou polo menos unha das partes é boa a primeira. Logo ven ese partido en Portugal, non? Contra un equipo de primeira división que é o Aves, perdendo por un 6-1, que, bueno, é un resultado duro, pero tampouco é algo preocupante porque estamos falando dun equipo que xa levaba varios partidos de pretempada e xa levaba máis tempo rodado. A continuación xogamos o día da Ponferradina, perdendo 0-2, nun partido que tamén me comentan que se fai bo encontro, aínda que non chega ao gol, parece que ese é un pouco a dinámica da pretemporada, xa falta un pouquiño de gol, e tamén unida que, polo que sei, un pouco os problemas físicos, o ter un plantel tan reducido, unha carga de minutos de moitos xogadores, que ao final que estén bastante entre comillas tiesos, non? Como se suele decir no argot, eso fai mella, non? Despois, un cantos días despois, o viernes do Pulpo, xogamos contra o Pontevedra, gañamos por un gol a cero. Bueno, a primeira victoria da pretemporada, partido que a min, quizáis, non sei comparando cos outros, pero non é que me gustaran demasía, sí que vin brotes verdes, pero deu unha sensación de que nótase moito de que é un equipo completamente novo e de que hai moitísimos automatismos que faltan e, sobre todo, certos señas de identidade entre xogadores, non? Coñecerse un pouquiño máis, quizáis cando ao mellor un xogador viña a recibir, o outro pensaba que iba desmarcarse en ruptura, bueno, este tipo de cousas que hasta que xogas varios partidos non te acoplas ao teu compañeiro. O día siguiente xa tuvemos que xogar o día de Copa Federación, perdendo en penaltis contra o Barbadás, non sei que tipo de partido, pero non debeu ser moi bo, evidentemente, despois de haber xogado o día anterior, moitos xogadores, seguramente 70, 80 minutos. E días máis tarde, o día de porta pechada que falades, o día do Bergantiños, empate a un gol, primeiro gol de Nacho Ramón, non? Que polo que nos din non puidemos velo, pero foi un golazo. Bueno, esperemos que sexa o primeiro de moitos. E por último, ese último partido contra o Fabril, no que, según me din, primeira parte moi boa, con varias ocasións de gol, segunda parte bastante mala, donde chegou o gol do Fabril e donde non fomos quenes de empatar. Non lle podemos facer moito caso á pretemporada, sinceramente. Ao final, o ano pasado tamén gañamos un partido nesa pretemporada e despois o conto escribiuse solo, pero evidentemente é máis complexo mellor compactar un equipo con 15 caras novas que vai ter a día de hoxe creo que son 11 ou 12 as que hai, entonces bueno, pois hai que darlle paciencia e confiar porque hai bos xogadores neste plantel e eu penso que nos vai dar moitas alegrías Club Deportivo Arenteiro. Eu xa por finalizar o tema de pretemporada, paso vos a vos se queredes comentar algo máis. Sí, a ver, la pretemporada al final es lo que es, ¿no? Y no creo que haya que caer en los tópicos ni de que la temporada no sirve para nada, ni de que la pretemporada también es súper importante, ¿no? Hablo a nivel resultados, ¿no? Es evidente que lo más importante de una pretemporada es prepararte física y tácticamente para lo que viene. Entonces, tal vez, si, aunque el resultado no sea el adecuado, si el míster ha visto que X salida de balón por banda que quiere probar funciona, ya está. Si consigue que el mediocampo, ya está, ¿no? Pero en cualquier caso, bueno, los resultados, pues al final yo creo que si bien no dicen nada a nivel preparación, sí que creo que ayudan, ¿no? Y cuando un equipo ya en pretemporada coge cierta inercia ganadora, te ves ganando, tal, no sé qué, pues es más fácil ganar después. Entonces, bueno, tampoco le pongamos muchos paños calientes y digamos que la pretemporada a nivel resultados ha sido muy mala, ¿no? Porque al final se ha perdido contra equipos de inferior categoría, no hemos sido capaces apenas de ganar un partido y por la mínima. Entonces, bueno, yo entiendo que habrá cosas que limar en el gran esquema de las cosas. En cualquier caso, me quedo con lo que decía Milito, ¿no? El año pasado la pretemporada a nivel resultados tampoco fue buena y el año fue una auténtica maravilla. Sí, eu sempre o digo, as pretemporadas é que non, eu non me preocupo nin o máis mínimo, porque teño visto equipos pasearse na pretemporada, ser un auténtico rodillo, sea con rivais de maior ou maior ou inferior categoría, e despois chegar na competición ser un equipo moi blando. E ao revés, o ano pasado nós non fixemos unha boa pretemporada, tampouco fixemos un bo inicio de competición, pero despois veuse un equipo moi sólido. Así que pouco lle saco a pretemporada e moito menos tendo un equipo novo no que é un entrenador novo incluso, no que a pretemporada está para probar salidas de balón novas, para probar combinacións de xogadores, para probar combinacións de estilos de xogo, de alineacións. Creo que pouco se pode sacar do resultado, digámoslo así, non? Así que non me preocupa en absoluto a pretemporada. Bueno, tampouco é que vixe moito polo que dicíades, non, un par de partidos a porta pechada, outros nos que, no, tres partidos a porta pechada, a da Ponfe non se puido ver, eu solo vin o do Pontevedra, creo recordar, sí, creo que solo vin o do Pontevedra, entonces, pois,. Pouco saco da pretemporada a nivel futbolístico, a nivel resultados. Uh -huh. Bueno, podemos xa pasar entonces ao que é a competición, se queredes. Exactamente. Sí, porque eso, no olvidemos que este fin de semana empieza lo bueno, empieza lo de verdad, esperemos que con mejores Día desta tempada 24-25, arrancamos este camiño en Tarazona este domingo ás 8 da tarde. ¡Hemos vuelto! ¡Hijos de la gran puta! Non podía pasar a ocasión sin meter o hemos vuelto, que por certo, bueno, nada, comentamos na sección nova, se iba a dicir unha cousa, pero comentámoslo despois se me acordo. <laughs> Pois aí estamos, domingo, 20 da tarde, 20 horas, ás 8, un horario entre malo e horrible. Pero aí estamos, domingo ás 8 da tarde, en Tarazona. Ah, bueno, pues yo, tío, a mí, sin poder ir al campo, domingo 8 de la tarde me parece cojonudo. Otra No, cosa es claro. si hubiera que ir al campo. Claro, Pero sin poder ir ao campo, evidentemente. Claro, pero yo para verlo tranquilito desde el sofá, con una cerveza, tal, me parece horario cojonudo. Sí, no, claro, eso evidentemente, pero para poder ir ao campo a min paréceme un horario malísimo, coñezo xente que vai estar alí por esas terras, pero que, claro, que o que lles fastidiaba, van ir igual, pero o que lles fastidiaba era o horario, porque prácticamente oblígate a dormir esa noite alí, porque non me quero imaginar coller o coche ás 10 e pico da noite pa virse pa Carballiño despois do partido. Xa Aínda nin estamos a pensemos que tempo, tes que traballar o día seguinte. Aínda estamos a tempo. Certo é, solo temos que reunir Como pasta para como nos fiche o Bigotes un nove potente, alá vamos, eh. Eu aínda vou, non sei como chegarei o lunes, pero vou. Bueno, se queredes cóntovos así moi rapidamente un pouco do Tarazona, tampouco adestrador bastante novo, non tanto como o que temos nós, pero bueno, é novo entre comillas, por así dicilo. E bueno, é un douvos como dato ou como anécdota deste adestrador que non sei se recordades o mítico partido do Alcorcón Real Madrid, Copa do Rei, 4-0, era o porteiro do Alcorcón. E nada, logo fíxose eso, adestrador, adestrou en Mérida, e no Atleti Baleares o ano pasado, durante máis ou menos un pouco máis de media temporada, e aí na xornada 27 e 28 foi destituído, e agora colle os mandos do Tarazona. Tarazona, que hai que decir que que lle pasa un pouco como a nós, incluso diría que un pouco peor, no sentido de que é un equipo que ten ou que renovou simplemente a cinco xogadores. Vouvos comentar algún fichaxe así por línea. Na portería ficharon a Diego Fuoli, que pa bancada verde seguramente vos sexa, polo menos vos sone o nome, que foi o porteiro que xogou na eliminatoria a Sergio Camus, Que é o fichaje que fixo o Tarazona así un poquiño máis destacado, no lateral dereito, un xogador procedente de Unionistas, que me parece un bo reforzo. Logo no mediocampo, pois podémonos quedar con Pepe Mena, que é un xogador con moito percorrido na primeira ref, un mediocentro de 26 anos, que me parece un fichaxe bastante interesante. E logo na parte de arriba, pois sobre todo ficharon dous noves, máis a Cubillas que o tiñan. O último foi Miquel Pradera, que estiven vendo un pouquiño un pouco como xoga este xogador. É un xogador bastante corpulento, un xogador que xoga moi ben de espaldas, que ten un moi bo remate de cabeza, hai que ter moito cuidado con elo. É un xogador que tamén ten moi amplia experiencia en primeira ref, xogou no Real Unión, Amorebieta, Alcoyano. Non é un xogador de grandes cifras, pero bueno, os seus 4 ou 5 goles sí que chos vai asegurar por tempada, aínda que non creo que vaya a ser da partida, polo menos o domingo en Tarazona, é o último en chegar. O seu adestrador Juanma Barrero está probando en todos os partidos con dous dianteiros e penso que Cubillas vai ser un dos dianteiros que xogue e o outro pois sí que foi outro dos reforzos que foi Adrián Fuentes, que bueno, fixo moi boa temporada hai 2 ou 3 anos no Córdoba en segunda ref, marcando non sei se foron 13 ou 14 goles, o seu paso de momento pola primeira ref non está sendo bo, e supoño que está dando un pasiño atrás porque ao final é un equipo moi parecido ao que é o Arenteiro, non? Donde hai xogadores que quizáis busquen relanzar a súa carreira, e bueno, é un xogador tamén de moita corpulencia, e que, bueno, o ano pasado non tivo sorte no Lugo, e que eu penso que eses dous serán os dianteiros que alinee Juanma Barrero o domingo contra nós. Seguramente un esquema 4-4-2, que foi o que foi probando en toda a tempada, en toda a pretempada, perdón, e bueno, é un equipo que vén de facer unha pretempada moi exixente, xogando con hasta catro equipos de segunda división. Empezou xogando contra dous seguidos, Huesca e Zaragoza, perdendo ambos partidos pola mínima. Xogou tamén co Burgos, tamén voltou a perder pola mínima, e despois xa dúas victorias consecutivas diante do filial do Bilbao e tamén contra o Mirandés, equipo de segunda división, xa preto de o Mirandés de comezar a tempada, aínda que o Mirandés é un caso especial tamén nesto do fútbol, que hasta moi entrado ou acabado o mercado non confecciona a plantilla inteira. E o último partido que xogaron o antonte, me parece que foi, nun torneo alí en Tarazona contra o Real Madrid Castela, no que perderon por 0-1. É un equipo que, xa digo, seguramente un descoñecido para moita xente, porque é completamente novo, xa dixen, solo 5 xogadores renovaron do ano pasado. Hai que dicir que fixeron unha moi boa venta a Jeremy Ñali, o AEK de Larnaca, da primeira división chipriota. Según Transfermarkt, o que di é que sacaron 150.000 euros por el. Si é esa cifra, pois mucho me parece. É unha boa entrada de cartos, pero bueno, seguro que sacaron algo de traspaso por pouco que fora. Pero bueno, é un equipo que se está movendo moi ben, que conseguiu a permanencia o ano pasado, que vai ser do grupo dos candidatos que seguramente estén pa pelear a salvación e que non nos podemos fiar nada. Eu xa digo, recalco esa pretempada tan boa que teñen feito, porque en partido desde contra a segunda división perderon ya cara o encontro, perdendo todo pola mínima e gañando ao Mirandés, así que hai que terlle moito respeto a este plantel de Juanma Barrero e a ver que sucede o domingo en terras aragonesas. Bueno, yo creo que al final no, es muy difícil vaticinar lo que pueda pasar o no. Yo no sé si vosotros creéis, ¿no?, en ese concepto, bueno, en ese tópico, ¿no?, de que si creéis que existe el fútbol de agosto, ¿no? Que hay muchos periodistas deportivos, ¿no?, que hablan de ese fútbol, de ese primer mes, de esas primeras jornadas en las que, bueno, que todo es incertidumbre, que nada se sabe. Y entonces, ¿yo qué me espero? Pues me espero un partido cerradito, en el que ambos equipos saldrán a cometer los menores errores posibles y el que se equivoque una vez perderá el partido. O sea, no creo que podamos esperar por parte de ninguno de los dos clubes que han tenido que renovar el, no sé, 70, 80, 90% de sus plantillas ambos, ¿no? Entonces no espero un fútbol demasiado desarrollado por parte de ninguno de los dos, por el hecho de que ninguno de los dos ha tenido tiempo para desarrollar, ¿no? Y para que se creen esos nexos entre jugadores, etcétera, etcétera. Entonces, lo dicho, yo me espero eso, un partido cerradito. Y espero que los que se equivoquen sean ellos, ¿no? Y que lo podamos aprovechar y volver con un +3 de Tarazona. A partir de ahí, pues lo dicho, yo no, igual que no saco conclusiones de nuestra pretemporada, no las saco de la pretemporada del Tarazona. Entonces, bueno, eso, espero que vengamos con un +3 y que eso nos sirva para seguir creciendo, porque bueno, que antes no lo comentamos, pero que el inicio de calendario de Club Deportivo Arenteiro este año es duro a priori. Ya sabemos cómo son estas categorías, ¿no? En las que de un año para otro un equipo que es completamente puntero pasa a luchar el descenso o viceversa, ¿no? Pero es eso, es que tenemos ahora Tarazona, Cultural en casa, Celta B en Vigo, que tal vez, ¿no? 8 de septiembre o fin de semana del 8 de septiembre, tal vez, como el año pasado, vuelva a haber ahí un desplazamiento chulo, ¿no? No sé si a Barreiro, a Balaídos, no sé dónde jugarán este año. Después nos visita el Athletic de Bilbao B, pues es otro filial que, bueno, es un melón por abrir, ¿no? Sí, que tan pronto es una generación increíble. Es una generación increíble, como por lo pronto son un poquito más flojos. Y la quinta jornada vamos a Ponferrada, ¿no? A jugar contra ese Club Deportivo Arenteiro temporada 23-24, ¿no? A ver, vamos a disputar, ¿no? El año pasado contra este, a ver quién sale victorioso. Entonces, nada, yo no sé cómo lo ves tú, Darío, pero yo por lo que me toca, pues eso, no espero demasiado en cuanto a fútbol, sí que espero, pues oye, un equipo que está muy concentrado, muy intenso y que trate de cometer los menores errores posibles. Poco más puedo pedir. Sí, tal cual, eu creo que nestos partidos, primeiros partidos, xogadores que non saben se van a salir, xogadores que saben que se van a salir pero aínda non saben a donde, bueno, pois o que toca, non? Sobre todo nestes equipos con tanto como a nós, como a Tarazona, que prácticamente remodelan media plantilla todos os veraos, que sempre esperan hasta últimas ou día de fichajes ou hasta última semana para pescar sobre todo os xogadores máis importantes. E nada, o que se pide un pouco pa fin de semana é ser competitivos, fútbol, pois bueno, o máximo posible, pero eu creo que ambos equipos pois van a dar o que poidan, pero creo que aquí é importante o que dis tú, estar concentrados, ser moi competitivos e aproveitar as ocasións que teñas, porque nestos partidos é a forma de como te vas levar esos 3 puntos. Recordar o ano pasado o noso estreno en primeira ref en Tarragona con, non sei, cantos xogadores fomos alí, 12, 13 xogadores, unha cousa así. Xogadores totalmente fora de posición, xogando fora de posición. Que pasou alí? Evidentemente o Nàstic xa tiña unha estrutura completamente feita de un equipo para ascender prácticamente. O Arenteiro plantouse alí con medio equipo, no seu estreno en primeira ref, sin saber o que iba a ser a temporada, sin saber que nivel iban dar o resto de equipos, con a mitad dos xogadores fora de posición, pero o que sí fixo o Club Deportivo Arenteiro aquel día foi competir e marchou con un 0, pero aínda que non, evidentemente futbolísticamente non foi un bo partido, pero ata o final estuvo a punto de lograr un posible empate, no? Ante un dos candidatos ao ascenso naquel momento. Pois eso é un pouco o que se pide, non? Ser competitivos e intentar lograr, bueno, que se tras os 3 puntos nese partido, pois sería un grandísimo inicio ante un posible e máis que posible rival directo polo obxectivo. Sí, sí. No sé qué resultado esperáis. Si bueno, antes de eso quería comentar unha cousiña, Gonzalo. Sí. Rapidamente. Bueno, o 11 un poquiño vai ser quizáis o que puxeches ti aí cando falamos e analizamos o plantel, creo que puxeras a Diego en portería, lateral dereito Jordan, lateral esquerdo Berardochi. Penso que a parexa de centrales pode ser Javi Moreno, Iván Muñoz. Eu penso que vai apostar máis polo xogador valenciano, bueno, murciano, perdón, que por Joao Díaz, penso, é a miña sensación. E despois creo que van ser Mangel, Martín Solar, Pascu, aínda que teño a dúbida de se chega Diego Gómez pa xogar os 90 minutos despois desa lesión que tuvo, se o mellor no caso de que non, podería ser Pascu na dereita e no medio centro creo que apostaría por Adrián Cruz ou Tiago, pero creo que con máis galóns pa Adri Cruz e quizáis de media punta Martín Solar, esquerda para David Ferreiro e arriba penso que xogará Nacho Ramón. Eso penso que será antes que Enol. Sí, penso que sí, que será Nacho Ramón o que sexa da partida. Penso, Yo digo más que nada porque, bueno, Enol está sin anunciar sí. Y toda la comedia que queramos al respecto, pero bueno, tengo entendido que de lo mejorcito de la pretemporada, eh. No, sí. De feito, bueno, podo dicilo. Tu día de Pontevedra vino moi activo, eh. Sí, eu podo comentalo porque isto non é tampouco unha cousa que non se poida contar. Eu falando con Alex Vázquez fai uns días, comentoume que, bueno, que os xogadores que normalmente ten a proba non suele quedarse con eles, pero decíame textualmente que se gañou o contrato, ganó, por así decilo. Entonces, eu xa digo, penso que nestes días se fará oficial e vamos, pois vai ser xogador de Club Deportivo Arenteiro. Entonces, bueno, pero penso que apostará por Nacho Ramón. Eu non sei, polo tipo de partido, polo tipo de campo que vamos, penso que vai ser o... Pero bueno, me podo equivocar, evidentemente. E bueno, dito esto, non sei se un pouco se estades de acordo ou non, se faríades algún cambio, pero bueno, máis que nada xa o falamos tamén antes, Sí, se que quizáis a variación pode ser un dos dous centrales e se xoga ou non Diego Gómez. Nada, pois podemos eso que ibas comentar do resultado. La porra, la porra. Darío. Cerunismo. Cerunismo, aguante. Milito. 0-0. 0-0, cero-cerismo. Yo también veía un 0-1 como Darío, pero bueno, vamos a ser un pelín más optimistas y a ver si así pasamos mejor la resaca del domingo. 1-2. Oh, Moi ben. estupendo. Pois aí está. Son aquí o menos optimista dos tres, polo que vexo. Eso parece. Cousa rara. Pues nada, si queréis saltamos a la sección novas, que después de todo un verano sin comentar nada, al menos en redes, en estos espacios virtuales, saltamos, que creo que hay bastante que comentar, y este año queríamos tratar de ceñirnos en cuanto a duración con el programa, así que al lío. Exactamente, pasamos á última sección, a que máis nos gusta, a máis golosa, a sección novas. Pois aquí estamos, unha temporada máis con esta grandísima sección que non sei se non existira, habría que inventala, non? Como xa fixemos. Falaba, dicía antes que iba a deixar algo pa final, lémbrome no último bar da cantina da temporada pasada, que se non me fixei mal antes foi o 11 de junio, falábamos que íbamos tomar unhas semanas de descanso Sí, e que por aí. volveríamos moi pronto, que volveríamos pois a semana seguinte á asamblea para valorar un pouquiño como foi o presupuesto, a información que dixen na asamblea, bueno, valorar un pouco a asamblea ordinaria anual. Nós cumplimos a palabra, non volvimos hasta que a asamblea non se fixo, o que pasa que se nos botaba o tempo encima e empezaba a liga. E aquí estamos, 19 de agosto, e non hubo asamblea ordinaria. Se queredes empezar xa por aí a esta sección, maravillosa sección de novas. Eu só vou facer un comentario sobre eso, e é que fora de. De que haxa ou non haxa, ou de que non se producira, ou que se deixe de producir, que debería de terse producido, porque a min a asamblea esa que se fixo en maio cunhas contas por riba que aínda non estaban pechadas, etcétera, etcétera. Creo que hai máis temas que debatir, aparte das contas, que as No, bueno, contas é un máis. Non se aprobaron as contas nesa Xa, exactamente. Pero o que máis me sorprende de todo isto é que non haxa nin un comunicado, nin que se informe sobre elo. En plan, pois mira, non fixemos ahora a asamblea, vámola facer pois en setembro. Bueno, é dicir, non me parece nin medio normal, pero bueno, son cousas que non se están facendo ben, como outras que comentaremos, e que penso que son para darlle unha volta, pero eso é algo que penso que polo menos hai que dar unha explicación sobre o tema. Sí. O sea, yo es una situación que no entiendo. O sea, ya no se trata de rajar, ni de no rajar, ni de buscar los tres pies al gato. Se trata de que es una situación incomprensible, joder. O sea, al final, por estatutos, tiene que haber una asamblea y lo lógico es que se dé hacia final de temporada y más cuando hablamos de un club como el Arenteiro, ¿no? No hablamos de una sociedad anónima deportiva en manos de bueno, un gran propietario, ni de un jeque, no sé. Y yo creo que todos los socios, todos los patrocinadores, pues merecen explicaciones. Que no digo esto en un sentido negativo, tan siquiera. Es que es tan heavy que ni siquiera lo digo como que tengan nada que ocultar, ni... Es más, salvo que yo mucho me equivoque, iban a sacar la asamblea como un auténtico paseo, ¿no? Al margen de algunas voces discordantes y algunas críticas recurrentes, ¿no? Que ahora reproducimos, ¿no? Algunas de ellas, pero en el gran esquema de las cosas, cuando acabas de casi pelear, bueno, y sin casi, perdón, acabas de pelear una promoción hasta 4 o 5 jornadas antes a segunda división, iba a ser un auténtico paseo, no iba a haber ningún tipo de problema. Entonces, ¿cuál es el sentido de retrasar todo esto y de gestionarlo así? No soy capaz de entenderlo, ¿no? Y esto simplemente lo enraizo un segundito con el tema de la política de comunicación del club. No lo entiendo. O sea, yo entiendo que tal vez tener un responsable con una dedicación implica un coste y tal vez el club tiene que destinar ese dinero pues en mantenimiento de campo, jugadores, árbitros. Yo entiendo que las cosas van por ahí, pero hostia, lo que no puede ser, que lo hablábamos Darío y yo el otro día, es que cuando tú no informas de nada, das lugar a la especulación. Y entonces, en vez de ser tú la fuente primaria de información, lo que generas es que un tío cualquiera o una tía cualquiera en un bar cualquiera diga una barrabasada que lo escuche mi padre, el primo y el otro, se lo comenten al otro de la moto y de repente, como nadie dice nada a las 2 semanas, se da por hecho De que eso fue así. Pues eso, pues que el director deportivo del Arenteiro mató a Manolete, ¿sabes? O mató a Chanquete. Entonces dices, no tiene ningún tipo de sentido, joder. O sea, no hay nada que ocultar, no hay nada que, a priori, o eso quiero creer. Joder, seamos mínimamente francos, mínimamente transparentes y todo irá mucho mejor, ¿no? Pero tiene que haber una comunicación fluida, ¿no? Con el socio, con el patrocinador, porque claro, tú no cuentas absolutamente a nadie y ahora de repente, pues en mitad de septiembre o lo que sea, cuando llegues a la puerta de, yo qué sé, de Muebles Pepito y le digas, oye, son 1.000 euros. Hostia, pues igual Muebles Pepito dice, vale, pero es que aún ni sé las cuentas del año pasado, no sé qué se hizo con mi dinero, no sé qué no se hizo, no sé qué, no sé si me explico, ¿sabes? Entonces, oye, Sí. Evidentemente lo que importa es lo que pasa en el campo. Bien, pero, joder, yo creo que son cosas que son por desidia, coño. No cuestan nada, no suponen nada para el club. Entonces, hombre, desde aquí quería dar un palo, ¿no? a la gestión del equipo en este sentido, porque no tiene ningún tipo de sentido. Sí, totalmente. Sí, Es eso. Eu nesto decir que Que creo que é un error gravísimo da directiva o non ofrecer, ao fin e ao cabo, o ser un club deportivo, o club é dos socios, e que creo que a quen se lle, bueno, creo que por respeto, por dignidade, por honor, pois son os socios os que deben saber o estado actual do club. Que eu creo que facer isto, o sea, non facer a asamblea, porque entendo que non a van facer, creo que tirarse pedras contra o seu propio castillo, que falaba contigo, Gonco, acaba a temporada, unha temporada histórica, a mellor temporada da historia do Arenteiro, acabas. Presentas as contas. Foi así, ahora que vamos a facer? Pois vamos a intentar mellorar o equipo ou non hai un duro e vamos a intentar pois conseguir o que sexa, e xa está. Eu creo que a xente o vai entender, creo que o entendería que podía ter, iba a ter críticas en canto a grada supletoria, en canto a bonos, en canto a comunicación, pois evidentemente que iba a ter, que en canto a merchandising, pero creo que facendo o que están facendo de non presentar non convocar a asamblea, dá lugar a pois, a especulacións, dá lugar a que, bueno, pois é que é normal, no? Se non fas algo ou intentas ocultar algo ou esa é a sensación, pois das das lugar das pé a estas cousas. E creo que precisamente ahora mismo, como está indo todo ben, pois non se lle está botando nada en cara, evidentemente, pero creo que facendo isto o que están generando é malestar, perda de ilusión, e que cando no momento de que as cousas non vayan tan ben, pois creo que a crispación da xente está aí un pouco, no? E creo que eso vai ir bastante en contra. Claro. É que é un malentendido, é un problema. No, fala, Darío, fala. No, digo que, así como que me parece vergonzoso que ni siquiera se lle hubiese enviado un correo electrónico ou unha mensaxe privada. O sea, privado me refiero alleo ao comunicado aquel que mandaran de que se iban a poñer en contacto con aqueles socios que pagaron, recordemos, que pagaron 30 euros a maiores por estar nunha grada supletoria, no caso de que, por exemplo, no meu caso, no, que pasei de un fondo a unha grada supletoria, que despois durante todo o ano estuve no fondo, pois se nos cobrou 30 euros a maiores e non hubo ningún tipo de mensaxe, ningún tipo de compensación, ningún tipo de acordo, e aquí seguimos un ano despois con esa situación e creo que me parece, o sea, paréceme lamentable, va. Y diré más, perdón, Milito, un apunte súper rápido. Es que estoy seguro de que los... ¿Cuántos socios éramos de supletoria? ¿Ciento y pico? 170. 174, 175, creo. Es que estoy seguro de que si tú, el segundo mes de que sucede esto, te pones en contacto con la gente y le dices, mira, pasó esto, esto, lo otro, lo de la moto, no te voy a decir el 100%, pero el 70 al 80% de la gente dice, déjalo así. Es que estoy seguro. O incluso sí, como que va al bar, paga 3 euros por la Coca-Cola y son 2,50, pues quédate con el cambio. Pois es que estoy seguro, porque la gente diría, oye, bueno, pues ya. Xa. É que Outra, ao final todo resume a un problema. Incluso, cada que porcentaxe desos 170 e pico, imagínate que tú lle das a opción de, bueno, pois ou devolvemos 30 euros e colles o fondo, ou pagas 20 euros máis e vas a tribuna. Que porcentaje de xente igual non iba a ir á tribuna estuveron deixando de gañar? Bueno, al fin e ao cabo son minucias, no? Que estamos falando de bueno, mil euros, esos son castelos en, esos son castelos no aire, que me refiro que ao final o que eles fixeron malas cosas desde o momento que sacas ese comunicado, tes que axustar esa desavenencia ou ese desaxuste propio, non? Por así decilo. Pero bueno, eso xa a touro pasado xa é complicado, claro. Xa non final, digamos me refiero, fixérono mal porque non o fixérono mal porque eso, porque non o fixeron no seu momento, eso está claro. Porque tocaba nese momento arranxalo. Entonces todo o que fagas despois seguramente non vai contentar o 100% da parroquia, ni moito sí, menos. bueno, hasta non sei que pero punto penso que aquí todo de legalidade un problema de... pero o que fixeron, pero bueno. Xa, bueno, eso. Evidentemente que non sabrá mellor son outros, pero Ao final todo se resume neste club, penso que o gran debe deste club é a comunicación, pero en todos os aspectos, en todos os ámbitos. E eso está crispando a un certo sector, e é normal, é lóxico, porque ao final é como unha... No, vai sonar un pouco forte o que vou dicir, pero evidentemente non quero que se saque de contexto, pero un pouco parece como unha dictadura, non? Como algo autoritario, non? Neste aspecto, eu fago as cousas, é así desta maneira e punto non che teño que dar explicacións. E é a sensación que dá de portas para fora, non? Entonces eso pa min é o preocupante, porque de momento o clube é dos socios, de momento. O día que non sexa, pois aí habrá que, ao mellor, calar e ver. Pero certas parcelas, pero que hai que comunicar. Eso es. Porque o socio non pode estar desde finales de maio que acabou a tempada ca información dos fichaxes, que sí, que os presentas e tal, pero é o único que se sabe. É o único que se sabe. Y sobre todo es eso, que luego ya cuando uno, que eso es una tarea que hace mucho nuestro bien querido The Dog, que es cuando uno genera agravios comparativos, ¿no? Porque tú dices, no, es que no podemos tener la política de comunicación del Depor, del Nástic o del Málaga. Bien, correcto. Ahora bien, estamos viendo cómo Sestao, Tarazona, Unionistas, que yo asumo, hablo desde la ignorancia, pero asumo que tendrán presupuestos parecidos, grupos directivos con recursos parecidos, ejercen este ejercicio de transparencia y de comunicación mínima, a través del cual la gente está más o menos contenta, pero al menos informada, ¿no? Entonces, bueno, yo por si queréis ir ya cerrando este tema, ¿no? Y seguimos, pero de otra manera, ¿no? Hilando, ¿no? Otro tema que también ha sido increíble, que en esta asamblea transitoria se comentó, ¿no? Que era el merchandising. Se juró y se rejuró que este año, la semana de la fiesta del pulpo, están las camisetas. A día de hoy seguimos sin camiseta, ya no digo camiseta física, digo sin anunciar tan siquiera diseño, patrocinadores, sponsors, absolutamente nada. Jugamos el domingo, jugaremos con la camiseta del año pasado, jugaremos con una camiseta técnica como se hizo en la Copa del año pasado. ¿Alguien sabe algo? Eu tratei de enterarme, pero creo que nin os que están dentro saben con que equipación se vai xogar o domingo. Penso, pero non o sei. Tampouco, é que non o sei. Non o sei. Non che podo dicir porque non o sei. E xa non e xa non Eu non sei como lo ves tú, Darío, pero es que desde logo xa non, xa sin centrarse en camisetas, o sea, digamos, a equipación oficial, porque, bueno, aí pois podes depender de Kappa, por exemplo, neste caso, que non estou xustificando, pero co que falaba Gonzalo, o Gonco, do tema da festa do pulpo, ano tras ano seguimos dicindo o mismo. E xa non fai falta unha equipación oficial. Poden ser camisetas normales do club, poden ser bufandas do club, pode ser a camiseta misma do ano pasado, pódela poñer á venta. Non había absolutamente nada. Había tendas do Carballiño, Pins, tendas de fora. chapas, Non bolígrafos, había... cuadernos, dame igual, que me da igual. Mecheros. Sí, es que, joder, o sea, O que queiras. aquí vivimos todos en el pueblo y estamos viendo cómo estuvieron, ahora ya está bajando, pero estas últimas 2 semanas, 3 semanas incluso, cómo estuvo el pueblo. Es que yo entiendo que en el gran esquema de un presupuesto de un equipo profesional de fútbol no es dinero. Vale, pero coño, es dinero. Entonces, lo que no podemos decir es Y por ejemplo, eso a mí me ofende como socio, ¿no? Todos y cada uno de nosotros tenemos que realizar el esfuerzo de pagar un abono caro para ver Primera Ref en Carballiño. Hay que arrimar el hombro. A los patrocinadores se le dice lo mismo. Ya no te doy los carnés y además te pido más dinero. Hay que arrimar el hombro. Pero luego veo que al mismo tiempo tú estás dejando de recaudar X miles de euros. Repito, no sé si son 1.000, 5.000 o 50.000, pero me da igual, porque a mí lo que me estás diciendo es lo que no, al de siempre, al que va a estar ahí chinchando igualmente, le pido un esfuerzo, pero luego el club no realiza ese esfuerzo para tratar de sumar de donde sea, joder. Claro. Entonces, yo creo que es algo, a mí personalmente me ofende como socio y como seguidor. Pero que xa non é, que xa non é cuestión de cartos, que tamén é cuestión de que toda esa xente que ao mellor está aquí na festa do pulpo e que se leva un souvenir de Club Deportivo Arenteiro, ao mellor indirectamente esa xente que lle encantou estar na festa do pulpo e que ten na súa casa a taza do Club Deportivo Arenteiro, que ten o bolígrafo, o que sexa, o que se levara, ao mellor fai un seguimento máis regular do equipo na temporada, ou ao mellor vese algún partido. Desta maneira, o tipo non vai saber quen é Arenteiro. Pero se tú tes unha pequena cousa que lle poidas facer levar a xente, e que ademais hai xente pa aburrir esas 2, 3 semanas. Joder, xente, claro. Pero pa aburrir. E van picar, porque van picar, evidentemente. E é unha maneira de facer coñecer máis alá a Club Deportivo Arenteiro. Falaba eu cunha persona do clube outro día, nós porque facemos o podcast, non porque queramos ter máis likes, porque queramos salir guapos aquí na camariña, ademais. No, o que queremos é que Club Deportivo Arenteiro teña máis repercusión localmente e se se pode externamente. <laughs> Gañar cartos. E se se pode externamente. Pois isto é o mesmo, é o mesmo. Xa non se trata dos cartos, trátase de ter repercusión e eso faite crecer pouco a pouco. Entonces, pois, é incomprensible. Exactamente. Eu non digo máis porque senón quézome neste aspecto. Exactamente, velo Sí. como Y nos podemos ir, si queréis. Velo solo como un feito de facer cartos me parecería unha idea moi pobre, non sei como explicaron, era moi básica, moi pouco argumentaria porque precisamente isto non se trata solo de facer cartos, non? Falo respecto ao merchan, senón de chegar a xente. Indirectamente vas a acabar generando máis ilusión, vas a generar máis afición e vas a generar máis cartos. Porque se o chaval de turno, os chavales compran a camiseta na semana do pulpo e cando empeza colegio os amigos que non lle, igual non lle gusta o fútbol ou non suelen ir a ver ao Arenteiro, venlle a camiseta, pois digo, oh, pois eu tamén quero unha igual, ou o Arenteiro, pois vou contigo ver o partido, pois é un bucle, non é solo, vale, vendo unha camiseta, sácolle 10 euros, non me compensa. No, eso leva repercusión aínda que non se traduzca en cartos, Sí. tradúcese en masa social, en generar, pois chegar moito máis alá do Carballiño, no? Eu creo que pareceríame moi decepcionante Está claro. ver eso solo como un euros, digamos. Xa, Sí, que por cerrar esto, ¿no? Que la tercera pata de todo esto es el que me sale el programa, ¿no? Pero que la campaña de abonados. Que al final no se hace campaña, de repente salen unos abonos en Twitter, pase por caja, son 200 euros, muchas gracias. No se sabe nada más. Yo no sé hasta qué punto, entonces, es que, a ver si me lo confirmáis, ¿no? Pero bueno, un querido tuitero de esta parroquia, ¿no? Que acaba de ser papá, quiso hacer socio al bebé y, corregidme si me equivoco, tuvo que pagar 100 euros. Sí. Sí, claro, pues penso que sí. Claro, que non Claro, hai no. non hai outra cousa. 100%. Claro, y esas son la clase de cosas que Estamos que es lo falando que dun bebé hablamos, que non joder, ten o sea, nin 5 meses, creo, se non me equivoco, non? Claro. Claro, o sea, es un bebé que vamos a ver, que probablemente ni vaya y que si va será, bueno, pues, porque tiene que ir con sus padres, ¿no? Claro. Pero ¿cómo puede ser que no tengamos un abono para eso, para niños pequeños? Que no tengamos, que ya se habló el año pasado, ese socio amigo que te dé derecho a alguna entrada, porque creo que se hizo algo parecido al socio amigo, Fíxose, pero que no te da acceso a nada. 80 Máis ben euros, debía non, ser un socio enemigo. Dache descontos no merchan, pero non hai merchan de momento. Entón, son 80 euros e non che dá acceso a ningún partido. No, Aínda, 90 a min euros. A mí, no, 80. Habíanme comentado que iban mirar de axustar ese carné, pero de momento sigue, la vida sigue igual, como decía a canción. Pero bueno. Sí, entonces, nada, eso. Por cerrar ya la ventanilla de quejas, bueno, comentar un par de cosas positivas y luego información, ¿no? Sí, que non todo vai ser Queremos felicitar, ¿no?, desde aquí a Club Deportivo Arenteiro Promesas, Club Deportivo Arenteiro B, que aunque fuese, bueno, fuera del terreno de juego, pues el año que viene jugará en primera regional, ¿no? Al no ser capaz de salir, ¿no?, en esta categoría. ¿Quién fue al final el que cayó? Caeron dous, Arrabaldo e Ribadavia. Eso es. Entonces, bueno, eso, que Club Deportivo Arenteiro estará en primera regional. Entiendo que es una categoría en la que será más fácil tener a chavales que en algún momento puedan ayudar en entrenamientos, y como completar alguna convocatoria o lo que sea. Entonces, bueno, una buena noticia, ¿no?, Sí, un para el club. máis. Eso es. Y luego también comentar, ¿no?, que por lo que hemos podido leer en prensa, el tema del estadio en Aguceira, al menos en términos administrativos, en términos de terreno, parece que avanza. Entonces, bueno, también es comentarlo. No creo que haya cambiado demasiado la situación. Este que habla, al menos, sigue creyendo que sería un error histórico hacer una instalación de ese tipo, siempre y cuando no vaya acompañado de instalaciones municipales que pueda disfrutar el vecino de O Carballiño durante todo el año. Una suerte de la Lalín Arena, pero que en vez de partir de un pabellón, que parta dun estadio de fútbol, ¿no? Y creo que lo último que nos queda, Milito, que lo comentabas antes fuera de micro, es que ya tenemos televisión, ¿no? Que ya sabemos por dónde vamos a poder seguir este año a Club Deportivo Arenteiro. Sí, a priori o presidente, non, da primeira federación, que é galego, Raúl Louzán, creo que é, non? Se non me falla a memoria. Sí. Bueno, comentou onte na Radio Galega, non, que xa hai operadores, que parece ser que vai ser conxuntamente a Liga TV con que a plataforma da Liga, por así decirlo, da profesional, con FEF TV, que son os que van a facer en sintonía a retransmisión de Primeira Federación. Supónse que é un paso adiante, porque entra algo máis serio, bastante máis serio do que había, entonces esperemos que lle den aí unha volta. Aínda non se saben os plans, vi unha foto por Twitter aí filtrada de algo que subira a Liga, pero bueno, non sei ata que punto era fake ou non, entonces tampouco lle quixen dar moito bombo, pero supoño que nestes días salirán os plans que sexan, e veremos que un pouquiño que vai avanzando o tema este das retransmisións e que se lle dé un pouquiño máis de repercusión á Liga, que eso é bo para todos. Xa non só no ámbito económico, senón tamén no ámbito do profesionalismo audiovisual, evidentemente. Sí. Eso es. E non sei se hai algún tema máis a tratar, Darío. No, eu para pechar sí que me gustaría felicitar, dicir algo positivo, é que vin o día do Pontevedra un césped espectacular en Espiñedo. Sí, tamén é outra cousa que hai que comentar. Sí, sí. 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 Desde luego, ya en el final de la temporada pasada, ¿no? Desde que se contrata esta empresa portuguesa, ¿no? Que también lleva el Couto y otros estadios así más grandes. Creo que llevaba Balaídos también, ¿no? Si no estoy yo ahora confundido. Coido que sí. El césped es una auténtica maravilla y bueno, nos alegramos de ello. A ver cuando llegue el invierno, ¿no? Que winter is coming y esperemos que no albergue horrores, pero eso, vamos a confiar en que el campo aguante y que podemos disfrutar de un gran año. Uh -huh. Sí, pues nada, chicos, non sei si se nos queda algo no tinteiro, non? Seguramente podemos falar de máis cousas, pero bueno, comentar que pa semana seguramente vos adiantaremos máis novedades do que vai ser o podcast deste ano, que temos algunha sorpresiña preparada, algún concurso pa que vos podades interactuar, algún tipo de premio. Bueno, xa vos iremos contando máis cousiñas nos próximos programas, seguro que no próximo xa vos podemos desvelar algunha cousiña, pero bueno, hai que primeiro facer as cousas ben, atar os cabos, pa podervos decir exactamente como van ser esas novedades. Primeiro que saque patrocinadores o club, e despois sacámolos nós. Exacto. E polo resto, nada, decir que a verdade que é un placer e unha maravilla voltar a estar aquí con todos vós, pola miña parte, e que esperamos e agardamos polo menos un ano, polo menos igual que o anterior, se pode ser. Exactamente, xa sería bastante. Eso é. Así que nada, rapaces. Decía... No, que decía Darío, no, que eso, que estamos aí abiertos ante cualquier oportunidad de patrocinio, no? Igual que Club Deportivo Arenteiro, que tenemos que pagar el wifi de Darío para que no se nos vuelva a cortar la conexión en mitad del programa. Entonces, nada, eso, que fuera bromas, que eso, que un placer estar otro año más aquí desinformando como buenamente podamos y que eso, que nos vemos el lunes que viene, esperemos que con un +3. Exactamente, verémonos o lunes que vén ás 20:45 horario Bueno, Champions. Espera, que habrá que facerlle un pouquiño de publicidade a outro tema donde estamos tamén, que o mércores cambiamos tamén de día na cadena SER, no programa de Deportes Carballiño, según non me falla a memoria, mércores á 1 do mediodía, na cadena SER do Carballiño, aí estaredes escoitando o programa deportivo comigo, con Darío e con Gonzalo e con algún compañeiro máis, que xa se me esquecía de comentar. Exactamente. Pois nada, vémonos este miércoles para ese inicio de campaña tamén na cadena SER e verémonos, recordade, os luns ás 20:45, vémonos aquí na nosa canle de YouTube e, como sempre, na cantina. Deica logo.